maior, si de maior e manter a pensión. E contestou o economista que non. Entón, estes temas eu creo que son verdadeiramente interesantes. O que é unha pena é que aquí debido estar chea a sala porque hai, podemos falar despois de todos estes temas, hai perto de 9 millóns de personas que son pensionistas. Por tanto, é unha forza impresionante desde logo a nivel electoral e a nivel social. E, por tanto, son personas que se teñen que mobilizar, sobre todo, por a razón fundamental de o que lle permite manter unha vida. Neste momento hai cantidad de familias que os netos e os fillos viven pendientes da pensión dos avós, senón non podían vivir porque están pagados. Por lo tanto, a mí me indicaron a hora cando chegaba a proposta que presentara o acto e é o único que hai que facer porque logo a presentación vai a contar por outro compañeiro que vai a presentar ao conferenciante. É un acto importante, eu creo que hai que intentar volver a repetirlo con máis xente porque o tema é realmente fundamental. Nada máis. Ben, boas tardes, noites a todos e a todas. Gracias por vir. A mí correspondeme neste papel de presentar ao conferenciante. O cargo deixa de ser, certamente, un honor para mí poder facerlo, na figura de Xavier. Xavier naceu en Bueu, no ano 1957. É profesor, economista e escritor. Traballa no IES de Chapela, en Redondela. Diplomado en estudios avanzados con un traballo sobre os factores que influyen na viabilidade dos sistemas públicos de protección social. Estudou sobre a evolución do capitalismo dende a Segunda Guerra Mundial. Autor de diversos traballos literarios. Os seus últimos libros son A batalla das pensións e A lenda casta. Estes dos libros que están aquí e que están aí. Este, sobre todo, da batalla das pensións, toda a información de fondo, ir ao raíz do problema do que supón todas as medidas que están aplicando contra o sistema público de pensións están descobertas aquí. Para poder interpretar e conocer a fondo cal é o problema e a dimensión do sistema público de pensións, non ten máis que ler este libro. De verdad que é un valor incuestionable desde o punto de vista social e sociolóxico. E logo, un segundo libro, que é este, A lenda casta. É sobre as clases sociales, é outro libro de un considerable alcance sociolóxico e político, ademais, porque neste libro extrae as raíces dos profundos problemas e do profundo sufrimento social e humano que está a acontecer sobre unha inmensidade da maioría dos seres humanos que viven sobre a Terra. Un libro importantísimo, de considerable actualidade. É un gran valor e me parece que merece todo o reconhecimento que hai persoas como Xavier que se dedican a facer traballos de ensaio que vayan nesta dirección e que aborden estes temas tan necesarios como nunca o son hoxe para poder interpretar correctamente a dimensión do alcance dos problemas de hoxe e as súas posibles solucións. Dito isto, continuo coa presentación. A batalla das pensións e a lenda casta. Dúas obras de considerable alcance social e político, onde aborda temas de evidente actualidade e manifesta trascendencia socioeconómica. Tal como corresponde co sistema público de pensións ao que se refire a condición de clases sociais. Obras a través das cales desentraña e fai aflorar as raíces da flagrante desigualdade e injusticias ás que unha minoritaria casta de privilexiados e privilexiadas veña sometendo dende hai séculos a millóns de seres humanos que non cometeron outro delito que o de traballar cada día e de que maneira
para producir os bens necesarios que permitan soster a vida de cada un dos habitantes da Terra. Xavier, no seu traballo literario, analiza con todo rigor as causas profundas do enorme sofrimento social e humano que cada día se acrecenta. O seu análise e a súa denuncia faino a cara descoberta. Quere dicir, defínese e posiciónase frente a un sistema capitalista salvaxe que só entende de acumular riqueza sobre riqueza nas mans de canto, frente á precariedade e incluso a miseria de unha inmensidade. Xavier actúa como intelectual comprometido a favor de unha clase traballadora que ten todo o dereito histórico a dispor de unha vida plenamente digna. A súa clarificadora e didáctica aportación sobre as amenazadoras condicións ás que se ven sendo sometido o sistema público de pensións por parte do máis granado poder económico, xunto á claudicante colaboración de unha clase burocrática de burócratas políticos vinculados aos circuitos das portas giratorias. O seu análise sociolóxico resulta de un indudable valor para mellor poder orientar a estrategia das nosas reivindicacións, pois sempre, sobre calquera problema ou dificultade que se pretende superar, resulta determinante ir ao coñecemento máis directo e riguroso sobre as causas que o xeneran. A esta tarefa ven contribuindo Xavier de maneira solidaria con este colectivo de xubilados e xubiladas Modepen, na procura do máis eficaz método de organización e movilización social que os pensionistas de hoxe e os de mañán nos permita ganar esta batalla, a batalla das pensións tal como reza na portada do seu libro. A todo dito sobre Xavier corresponde subliñar que resulta como poucos unha persona asequible e cercana, así como un conversador con un profundo sentido pedagóxico do que todos e todas ides ter constancia despois de ter escutado a súa intervención. Só dicir que a esta sociedade da mentira, da corrupción a miles, da explotación salvaxe, tanto do ser humano como da natureza, falle falta moita conciencia crítica, moito sentido solidario para poder contribuir a lograr que a clase traballadora toda sexa considerada en condicións de dignidade, libertade e justicia social. A vez de contar coa disponibilidade igualmente solidaria de moitos Xavieres Pérez da Vila, que nos siguen facendo moita falta. Este é Xavier. Ben, en primeiro lugar, boa tarde a todas e a todos. Oese ben? Sí. Boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas a Peñarrei pola súa presentación e a Guillermo Fontán polas súas palabras tan cariñosas, eu entendo que un tanto excesivas, mas que, desde logo, agradezo. Sobre todo, grazas a todas e a todos por estardes aquí. Peñarrei referíase a un economista que non sei que coñezo, algún de Ferrer. Ben, a un economista que en resposta a pregunta moi interesante dun meniño de 7 anos contestoulle que non vai cobrar unha pensión. Pois devo dicir que me gustaría que estivese aquí porque estou en total desacordo. Eu, como niño de Ferra, non sei ler o futuro, ninguén sabe ler o futuro. Mas eu contestaríalle a ese meniño algo diferente. Eu diríalle, se cando ti teñas 65 ou 70 anos vivimos aínda nunha sociedade civilizada, ti cobrarás unha pensión. Se vivimos nunha sociedade civilizada, ti cobrarás unha pensión. Claro, se deixamos que se impoña esta minoría plutocrática que acumula cada vez máis riqueza en poucas mans, entón, nin cobrarás unha pensión, nin terás dereito a unha sanidade pública e universal, nin terás dereito a unha educación pública universal e calidade, etc., etc., etc. Mas eu teño fe no ser humano, teño fe na construcción da civilización. E do mesmo xeito que se agora estivesen aquí aquelas mulleres e aqueles homes galeguistas, socialistas, comunistas, anarquistas de hai 70 anos
e lles dixésemos: pois sabedes que agora calquera traballadora, calquera traballador teñen dereito a unha sanidade universal totalmente gratuita. Se lles dixésemos: e sabedes que as fillas e os fillos dos traballadores poden ir á universidade, probablemente nos dirían: iso é imposible. Mais é posible e existe. E por que existe? Porque existe a sociedade e porque construímos entre todas e todos civilización. É unha sociedade que non se ocupa dos seus maiores, é unha sociedade que non merece o nome de sociedade civilizada. Non pensaba dicir isto, mas coido que é necesario o fío da referencia que fixo en Rey. E agora paso o contido da miña intervención, o que traía previsto, que intentarei, espero cumprilo, que non supere os 40 minutos, para dese xeito que quede un tempo para que poidades opinar, para que poidades preguntar, para que entre todas e todas poidamos avanzar no coñecemento desta cuestión tan importante. De que vos vou falar hoxe? Hoxe vou vos falar de varios aspectos relacionados todos eles coa cuestión do sistema público de pensións. O primeiro, quero vos explicar, ainda que seguramente xa tedes unha idea, quero vos explicar como funciona ese sistema, como funciona o sistema público de pensións do que dispomos na actualidade. Despois, falarei vos algo que seguro que vos ten preocupados ou preocupadas. Sabedes que o sistema hoxe ten un déficit importante. Eu quero explicarvos as causas dese déficit. Por que o sistema público de pensións ten hoxe déficit? En terceiro lugar, vou vos falar das reformas aprobadas polos gobernos de Rodríguez Zapatero e de Mariano Rajoy. Despois, falarei brevemente sobre a alternativa que nos propoñen dende algúns poderes ao sistema público de pensións, que é o sistema de capitalización individual. E para rematar, falarei das medidas que se deberían adoptar para garantizar a viabilidade do sistema de pensións públicos, do sistema de pensións públicas. Explicarei, por lo tanto, como funciona o sistema, cales son as causas do déficit, en que consistiron as reformas de Zapatero e Rajoy, cal é a alternativa que nos propoñen e que é necesario facer. E comezo pola primeira das cuestións que enunciei. Como funciona este sistema? Para explicarvos como funciona este sistema, quero que fagades un pequeno experimento mental. Quero que vos dividades en dous grupos, tal como estades aí sentadas e sentados. A miña dereita hai 17.800.000 persoas. A miña dereita hai 17.800.000 persoas. E a miña esquerda hai 8.600.000 persoas. Quen son as 17 ou quen sodes as 17.800.000 persoas que estades sentadas desta banda? Sodes as persoas que teñen un emprego. Quen son os 8.600.000 persoas que están desta banda? Son as persoas pensionistas, as que perciben unha pensión. Vos, todos os meses, das vosas nóminas, descóntasevos unha cantidade que se chama cotización social. Esa cantidade non a aforrades, non se garda en ningures. Inmediatamente, no mesmo mes en que se vos desconta da nómina, transfórmanse ese diñeiro en pensións que perciben máis de 8,5 millóns de pensionistas. Este sistema é o máis extendido en todos os estados nos que existe un sistema de pensións público. E coñécese como sistema de reparto, ou tamén como sistema de solidariedade entre xeracións. Por que se chama sistema de solidariedade entre xeracións? Porque está baseado nun pacto implícito e explícito
xeración dos que hoxe estamos en idade de traballar, atendemos ao mantemento doutras dúas xeracións. Cos impostos que pagamos, financiase a educación dos máis novos e das máis novas. Vivimos nunha época en que a produción de coñecemento científico e a adaptación da ciencia ao proceso productivo é cada vez máis intensa. Iso exixe que os máis novos deban dedicar cada vez máis anos da súa vida a formarse. Quen paga a súa formación? Quen financia os colexios de educación primaria? Quen financia os institutos de educación secundaria? Quen financia as universidades? Financiámoslo as persoas que estamos en idade de traballar. Esa é a primeira xeración a que mantemos. E tamén nos ocupamos de outra xeración, a xeración das persoas que traballaron antes que nós. Estas persoas construíron esta sociedade. A súa actividade productiva, por certo, en condicións, fixo posible que a sociedade chegase ao nivel de riqueza que temos hoxe. Se co seu traballo contribuíron á creación desta sociedade, teñen dereito a vivir a súa vellez en condicións dignas, de maneira que cos nosos impostos pagamos a formación das máis novas e dos máis novos e coas nosas cotizacións sociais pagamos as pensións das persoas de máis idade. Dicía eu que este é un pacto entre xeracións, porque eu confío en que cando pase desta banda da sociedade, das persoas que traballan e cotizan, a esta banda da sociedade, a das persoas que xa o fixeron no pasado, os que veñan detrás de min e as que veñan detrás de min coas súas cotizacións paguen a miña pensión. Eu agardo que no futuro as xeracións que hoxe son máis novas decidan tamén, manteñan ese pacto entre xeracións e paguen a pensión do meniño de 7 anos o que se refería Peña Rei. Ben, cal é o balance deste sistema, do sistema público de pensións? Podemos analizar o balance deste sistema desde dous puntos de vista. Dende o punto de vista económico e dende o punto de vista social. Comezo polo balance social. O balance social do sistema público de pensións é extraordinariamente positivo. E vou repetilo, é extraordinariamente positivo. Nunca na historia da humanidade, nunca na historia da nosa especie, foron tan reducidas as taxas de pobreza entre as persoas maiores. E esa é unha conquista extraordinaria da civilización humana. Que as persoas maiores poidan vivir a última parte da súa vida sen se preocuparen por de que van vivir, de que van comer o día de mañá. E que garante esa seguridade? O sistema de pensións públicos. Son máis de 8,5 millóns de persoas que teñen a súa existencia garantía porque todos os meses van cobrar unha pensión pública. Pensade por un momento que mañá desaparecese o sistema de pensións públicas. Que pasaría nesta sociedade? Unha verdadeira catástrofe social. Por iso que debemos traballar para mantelo, porque, como dixen antes, e repito agora, é unha conquista da civilización humana. Balance social extraordinariamente positivo. E o balance económico? Resúltanos moi caro. Mirade, o sistema público de pensións durante máis de 10 anos presentou superávits. Nalgúns casos, superávits moi altos. Que significa que este sistema presentase superávit? Pois significa exactamente o seguinte. As traballadoras e os traballadores,
coas súas cotizacións sociais pagaban todas as pensións contributivas, pagaban todas as incapacidades temporais, as baixas, pagaban todas as prestacións por incapacidade permanente, pagaban todas as prestacións por maternidade e paternidade e sobraba diñeiro. Repito, os traballadores e as traballadoras coas súas cotizacións pagaban todas as pensións contributivas máis as outras prestacións contributivas e sobraba diñeiro. Durante máis de 11 anos. Nalgún dos exercicios, o superávit do sistema acadou a extraordinaria cifra de 16.000 millóns de euros, máis de 2 billóns con B de pesetas. O sistema era tan resistente que no 2007 comezou a crise máis importante do capitalismo dende a Segunda Guerra Mundial. Pois ben, no 2007 o sistema tivo superávit, no 2008 tivo superávit, no 2009 tivo superávit, no 2010, en plena crise, aínda tivo un pequeno superávit. E só no ano 2011 tivo o primeiro déficit. Iso sí, un déficit crecente que analizarei na seguinte parte da miña intervención. Sabedes que con parte deses superávits constituíuse o chamado Fondo de Reservas coa intención de utilizalo no momento en que o sistema tivese déficit. O que sí é certo é que polas razóns que vou explicar a continuación, o sistema na actualidade ten déficit. E iso que quere dicir? Que coas cotizacións dos traballadores e traballadoras xa non é posible pagar todas as pensións contributivas. Neste ano, no ano 2016, calcúlase que o déficit do sistema chegará probablemente aos 18.000 millóns de euros. E así chego ao segundo punto da miña intervención. Cales son as causas deste déficit? As causas deste déficit son as seguintes. Primeira, a crise financeira, a crise económica que comeza no ano 2007, combinada cunhas políticas económicas impostas pola Unión Europea e aplicadas con fervor polo Partido Popular, unhas políticas económicas inxustas que están a facer medrar extraordinariamente a desigualdade, mas tamén ineficaces, que non están conseguindo rematar coa crise. Repito, a crise financeira do capitalismo, unida a unhas políticas económicas equivocadas, fixeron que se destruíse unha cantidade extraordinaria de emprego, que se perdesen máis de 3 millóns de postos de traballo. Antes da estoupido desta crise, traballaban e cotizaban 19,4 millóns de persoas. Máis de 19 millóns de persoas. Por lo tanto, todos os meses, eses máis de 19 millóns de persoas ingresaban as súas cotizacións no sistema público de pensións. Despois da destrucción do emprego causada pola crise e a política económica equivocada, o número de cotizantes, o número de persoas que cotizan ao sistema pasou de máis de 19 millóns a pouco máis de 16 millóns. Menos persoas cotizantes implican menos ingresos no sistema. Esa sería a primeira causa. A segunda causa do déficit é a baixada brutal dos salarios. Distintos estudos calculan a caída dos salarios entre un 10 e un 25%. Na medida en que as cotizacións sociais son unha porcentaxe fixa dos salarios, o descenso dos salarios automáticamente produce unha reducción dos ingresos do sistema.
Segunda causa, reducción dos salarios. Terceira causa da baixada de ingresos do sistema, o aumento da desigualdade salarial. Cada vez hai máis ingresos, máis salarios moi altos e, sobre todo, moitísimos máis salarios moi baixos. As cotizacións sociais, os salarios, perdón, teñen un tope de 3.642 euros que cotiza a Seguridade Social. Iso que quere dicir que a partir de 3.642 euros os salarios superiores non cotizan pola cantidade que exceda 3.642 euros a Seguridade Social. Vamos por un exemplo. Imaginade que temos 10 salarios, unha mesma masa salarial de 10.000 euros, dividida en 10 salarios de 1.000 euros. Eses 10 salarios de 1.000 euros cotizan todos eles a Seguridade Social. Por lo tanto, a cotización calcúlase sobre 10.000 euros. Imaginade que agora que aumenta extraordinariamente a desigualdade salarial e que temos 2 salarios de 1.000 euros e un salario de 8.000 euros. Os 2 salarios de 1.000 euros cotizan íntegramente a Seguridade Social. O salario de 8.000 euros só cotiza polos 3.642 euros, polo resto non cotiza. Por lo tanto, a igualdade de masa salarial, se aumentan máis os salarios altos, redúcense os ingresos do sistema. Cuarta causa do déficit. A cuarta causa do déficit está na proliferación de modalidades de contratación bonificadas e subvencionadas. Que quere dicir isto? O catecismo neoliberal defende que os empresarios non contratan porque existe moita rigidez laboral e porque existen excesivos custos salariais. De acordo con ese catecismo neoliberal, que decide facer o goberno do Partido Popular? E xa antes o fixera o goberno do PSOE. O que decide é crear modalidades de contratación que ou ben directamente non cotizan a Seguridade Social ou que cotizan moito menos que os tipos normais. Isto é outra causa máis da reducción dos ingresos do sistema. Fixademos. Segundo, cálculos do propio goberno, a perda de ingresos da Seguridade Social polas bonificacións e deducións nas novas modalidades de contratación pro ano 2006 sería de 3.776 millóns de euros. E repito que son cálculos do propio goberno. Outro elemento adicional que reduce os ingresos do sistema: a baixada da taxa de cobertura da prestación por desemprego. As persoas paradas, mentras perciben a prestación contributiva, continúan a cotizar ao sistema público de pensións. A duración do desemprego e a falta dun sistema de prestación por desemprego adaptado a unha crise da duración desta fai que cada vez máis persoas paradas deixen de percibir a prestación e, polo tanto, que deixen de cotizar o sistema. Recapitulando: perda de emprego, baixada dos salarios, maior desigualdade salarial, bonificacións e deducións excesivas e baixa da taxa de cobertura por desemprego fan que un sistema que durante moitos anos tivo superávit entre en déficit. Esta é a causa verdadeira do déficit. Claro, se estas son as causas do déficit, podemos facernos unha idea de cales serían as medidas necesarias para acabar con ese déficit. Unha volta a unha maior desigualdade salarial, unha recuperación dos salarios, a eliminación das modalidades de contratación con bonificacións e deducións e, en definitiva, unha política económica distinta que se poña como principal obxectivo dinamizar a actividade económica e rematar co desemprego. Porque un dos argumentos que se utilizan para poñer en cuestión o sistema público de pensións
é o envellecemento da poboación. Desa maneira, non existirían suficientes persoas en idade de traballar e en idade de cotizar. É iso certo? Non, é radicalmente falso. E vou vos facer un sinxelo cálculo. Segundo datos da enquisa de poboación activa do terceiro trimestre de 2016, é dicir, a última enquisa de poboación activa, existía no conxunto do Estado español 4,3 millóns de persoas paradas. Máis de 4 millóns de persoas paradas. E iso tendo en conta que con que unha persoa traballe unha hora na última semana xa figura nas estatísticas como persoa empregada e non parada. Máis de 4 millóns de persoas paradas. Pero que, ademais, a taxa de actividade feminina continúa a ser 10 puntos inferior á taxa de actividade masculina. Se a taxa de actividade feminina igualase a taxa de actividade feminina, teríamos 1,5 millóns de persoas máis en idade de traballar. Se sumamos 1,5 millóns de persoas, de mulleres en idade de traballar, que hoxe non están activas no mercado do traballo, máis 4,3 millóns de persoas, temos unha reserva de case 6 millóns de persoas que poderían cotizar máis con outra política económica. O sistema, polo tanto, non sofre un problema demográfico. O problema do sistema público de pensións provén dunha política económica, e repito os obxectivos, inxusta e ineficaz. E por que repito unha e outra vez o de ineficaz? Porque unha política económica promovida pola Comisión Europea e aplicada con entusiasmo polo Partido Popular, que se marcaba como un dos principais obxectivos reducir o déficit e a débeda. Pois ben, aplicando esta política económica, pasamos dunha débeda pública que non chegaba ao 40% do PIB a hoxe en que debemos o Centro Económica promovida pola Comisión Europea non serviu para crear actividade económica, nin tampouco para reducir a débeda pública. Ben, paso ao terceiro punto da miña intervención. As reformas de Zapatero e Rajoy. En que consistiron as reformas de Rodríguez Zapatero e Mariano Rajoy? Lembraredes que a primeira delas aprobou o goberno en xaneiro de 2011. Cales foron as medidas principais da reforma de Rodríguez Zapatero? En primeiro lugar, atrasar a idade de xubilación dos 65 aos 67 anos, despois dun período transitorio que rematará no ano 2027. Segundo, aumentar o período de cómputo para calcular a pensión de 15 a 25 anos. Terceiro, aumentar o número de anos necesarios para cobrar o 100% da base reguladora, que pasaron de 35 a 37. E, por último, introducir un factor de sostenibilidade que se revisará cada 5 anos. Todas estas medidas teñen un mesmo obxectivo, que é reducir o importe da pensión inicial. Se calculamos a pensión sobre 25 en vez de 15 anos, se aumentamos o número de anos necesarios para percibir o 100% da base reguladora, as pensións iniciais serán máis baixas. Aínda non dera tempo a experimentar os resultados desta primeira reforma, 2 anos máis tarde, Mariano Rajoy aproba unha segunda reforma do sistema de pensións bastante máis dura que a de Rodríguez Zapatero. En que consistiu fundamentalmente a reforma aprobada polo goberno de Mariano Rajoy? En desligar o incremento anual das pensións do índice do prezos ao consumo. As persoas que esteades aquí
de que levedes un certo número de anos cobrando unha pensión, lembraredes que até hai non moito era moi habitual que vos revisasen a pensión 2 veces cada ano. Había un primeiro incremento da pensión o 1 de xaneiro, en función dunha previsión que facía o goberno do que ian subir os prezos ese ano. No mes de novembro, efectuábase unha revisión, e se a predición do goberno non fora acertada, se os prezos subiran máis que o previsto polo goberno, facíase un segundo aumento das pensións, que ia acompañado dunha paga pola perda correspondente. E isto era importante, isto era importantísimo. Era un elemento decisivo do sistema. Por que? Unha persoa, dende que se xubila, pode vivir 20, 30 ou máis anos. E iso é unha conquista da nosa especie. Iso é unha conquista da humanidade. É unha conquista, por un lado, do aumento do coñecemento científico aplicado á medicina e, por outro lado, das melloras sociais do estado de benestar. Se a pensión das persoas pensionistas aumentaba cada ano tanto como os prezos, estas persoas sabían que durante todo o tempo que durase a súa vida, o seu poder adquisitivo ia manterse constante. Mariano Rajoy, que fai? Elimina ese vínculo entre evolución das pensións, subida das pensións e subida dos prezos. De maneira que a partir de agora as pensións poderán subir cada ano menos cos prezos. Isto non se notou nestes anos por qué? Porque debido a factores como, por exemplo, a caída dos prezos do petróleo, a inflación nestes anos foi baixa, pero a inflación xa está a comezar a medrar. De maneira que neste ano, no ano 2016, as pensións subiran un 0,25%. E calculase que a final de ano os prezos subirán un punto porcentual. Este ano xa as pensións van perder 0,75 puntos de poder adquisitivo. A maioría das previsións calculan que no ano 2017 novamente as pensións volverán a perder poder adquisitivo, probablemente máis dun punto. Non pasa nada por perder un punto de poder adquisitivo. O problema é que eses puntos de perda de poder adquisitivo iránse acumulando un ano tras outro. Se a esperanza de vida hoxe dunha persoa dende que cobra a súa primeira pensión é de 20, 30 ou 35 anos, ao final da súa vida, a perda do poder adquisitivo da súa pensión pode ser moi importante. O profesor, o catedrático Ignacio Zubiri publicou recentemente un estudo sobre cuantitativo sobre canto podería ser a perda de poder adquisitivo dunha pensión. Segundo o seu estudo, ao final da vida, unha persoa pensionista podería perder case o 27% da súa pensión. E iso partindo dunhas previsións de inflación moderadas. Se fose máis alta, a perda de poder adquisitivo podería ser mesmo superior. Eu penso que isto o entenderedes mellor se vos lo digo non en porcentaxes, senón partindo dunha pensión inicial. Partindo dunha pensión inicial de 1.000 euros o mes, a perda do poder adquisitivo iríase acumulando de maneira que ao final da súa vida o poder adquisitivo desa pensión para a persoa que percibise sería de só 735 euros. Pasaríase de 1.000 euros de poder adquisitivo no comezo da percepción da prestación a 735 euros no remate dunha vida media. Polo tanto, hai que darlle a volta a esta reforma e hai que volver vencellar a evolución das pensións públicas o índice de prezos ao consumo para garantir
que evolucione o seu poder adquisitivo o mesmo que os prezos. E paso ao cuarto punto dos que dixen que ia comentar. E que alternativa nos propoñen? A alternativa que nos propoñen son os sistemas privados de capitalización. En xuño do ano pasado, o subgobernador do Banco de España fixo unhas declaracións nas que lles propuña os mozos e as mozas, dicíalles: parece ser que as pensións no futuro van ser bastante máis reducidas que agora. Entón, o que tedes que facer é suscribir planes privados de capitalización. Eu non vos vou dicir o que pensei nese momento, porque estou a falar en público e penso que debo guardar un certo decoro. Pero sí vos podo dicir que pensei, e isto sí que podo dicir en público, que o subgobernador do Banco de España é unha persoa cruel. E mesmo podo dicir que me pareceu que é un canalla. Porque fixádevos unha cousa, os mozos e as mozas os que se dirixían sofren tasas de desemprego superiores ao 50%, máis de un de cada dous non ten traballo. E deses menos de cada un, deses un de cada dous que si teñen traballo, traballan nunhas condicións de precariedade que eu viña comentando con Guillermo e con Luís, que está sentado por aí, que son traballadores que traballan moitos anos, tamén sindicalistas, unhas condicións que eles conseguiron superar despois de moita loita. Os mozos e as mozas actuais están traballando nunhas condicións de precariedade inaceptables e cuns salarios que non lles dan para se independizaren. A taxa de emancipación entre os menores de 30 anos é do 20%. Só 2 de cada 10 viven fora da casa dos seus pais. Pois o cruel e canalla subgobernador do Banco de España proponlles a eses mozos e mozas que todos os meses dese salario miserento afasten unha cantidade para un plan de pensións privado de capitalización. Que má persoa, que clasismo, que desprezo polos seres humanos reais. E que problemas ten ese sistema que nos propone como alternativa ao sistema público? Os problemas do sistema de capitalización, que consiste en que cada quen decida cada mes canto ingresa nun fondo de pensións privado que xestionará o Banco de Santander ou o Banco Bilbao, Vizcaya, Arxentaria, son, primeiro, é un sistema inseguro. Depende moito do ciclo económico e da competencia dos xestores dos fondos. E polo que nos din os estudos sobre esa competencia son moi incompetentes. Hai uns autores economistas da Universidade de Navarra que publican periódicamente estudos sobre a rendibilidade dos fondos de pensións privados no Estado español. Pois a rendibilidade media nos últimos 15 anos é do 1,9%, inferior aos bonos do Estado. Iso que quere dicir? Que se eu merco bonos do Estado, que os meto así nunha caixa e deixo aí morto na mesa, vou ter unha rendibilidade máis alta que o dos supostos expertos dos fondos de pensión. Por lo tanto, inseguros, pouco rendíveis, cobrannos altas comisións, que iso sí, danlles magníficos beneficios, e crean o que un especialista nas pensións dos países anglosaxóns, Gran Bretaña, Estados Unidos, Robin Blackburn, denomina como estado de benestar dividido. E por que lle chama estado de benestar dividido? Porque ali onde os fondos de pensións privados de capitalización son unha parte moi importante das pensións, a sociedade, os pensionistas, divídense en dous grupos. O 10% dos que tiveron máis ingresos máis altos na súa vida laboral, que efectivamente xuntan moito dinheiro para a xubilación. E o 90% das persoas de menores salarios
que cando lles chega a idea de xubilación acumularon cantidades ridículas, quedan as pensións privadas ridículas e ao final do que viven é das pensións públicas que tamén existen neses países, aínda que sexan pequenas. Por último, os fondos de pensións privados, por riba, reducen os ingresos públicos, porque para incentivarlos, o Estado concede desgravacións ás persoas que fan achegas para fondos privados de capitalización. Desgravacións das que se benefician quen? As rentas máis altas. Entón, se os fondos privados de capitalización presentan todos estes problemas, por que os defenden? Pois mirade, non vos vou dicir por que se promoven estes plans. Vai vos dicir o Banco Mundial. Nun informe publicado no ano 1994 polo Banco Mundial, que é un informe que se considera o inicio desta ofensiva para intentar promover os plans privados de capitalización, o Banco Mundial escribía o que vos vou ler agora. Escribía: a capitalización total, se conseguísemos, di o Banco Mundial, que todas as pensións fosen non de reparto públicas, senón de capitalización, a capitalización total aumentaría a acumulación de capital e o desenvolvemento dos mercados financeiros. En ningún momento na súa proposta, o Banco Mundial di que se crean fondos privados, os pensionistas e as pensionistas vayan vivir mellor. E non o di porque non lles interesa, pero si di que iso servirá para aumentar os mercados de capitais. E iso sí que lles interesa, e moito, porque fixádevos, sabedes quen está sumamente interesado, quen están sumamente interesados en promover os fondos privados de capitalización. Francisco González, presidente do Banco Bilbao Vizcaya Arxentaria, e Patricia Botín, presidenta do Banco de Santander. Cada mes, 8.000 millóns de euros saen en forma de cotizacións sociais das nóminas das traballadoras e traballadores e convértense inmediatamente nas pensións de máis de 8 millóns de persoas. E eses 8.000 millóns de euros pasan por diante dos ollos de Patricia Botín e Francisco González e pasan así voando como borboletas sen que os poidan tocar. E segundo os ven pasar, escórrelles o cuspe polas comisuras dos beizos, literalmente, como vampiros, que é o que son, e máis vampiros serían se lle lo permitísemos, que non lle lo imos permitir, porque non imos permitir que se privatice o sistema público de pensións. Eu estou convencido de que non o imos permitir. Entre outras cousas, porque os 8,6 millóns de persoas pensionistas son 8,6 millóns de votos e non hai goberno que se atreva a tocar iso, que é unha creación colectiva e común magnífica. Por certo, George Bush Jr., que foi presidente dos Estados Unidos, estaba interesado en sustituir o que existe nos Estados Unidos de pensións públicas por sistemas de capitalización. E unha comisión no Congreso dos Estados Unidos dictaminou que os custos de transición de un a outro sistema eran inabordáveis. Pero esa é a súa intención, asustarnos para que suscribamos fondos privados de capitalización e aumentar os mercados de capitalización. Ben, levo 40 minutos, queda un punto e vou ser moi breve. Entón, que debemos facer para superar este problema transitorio do sistema, o do déficit, e para garantir a viabilidade a longo prazo? A curto prazo, se por todo o que expliquei antes, as cotizacións xa non abondan para pagar as pensións, o que hai que facer é pagalas vía impostos. A curto prazo hai que pagalas vía impostos. E non hai que lle meter medo a xente co esgotamento do Fondo de Reserva, que, por certo, provén dunha decisión política do Partido Popular.
que puido pagar o déficit con impostos, sen tocar o fondo da reserva. Se o fixo, ben, é a súa decisión, pois agora que recorre os impostos. Por certo, no debate, non quero extenderme, podemos falar de se hai que recadar máis ou menos impostos. A curto prazo, pagar o déficit con impostos. E a medio prazo hai que aumentar os impostos e as cotizacións, fundamentalmente creando outra política social, outra política económica. Necesitamos outra política económica que sustitúa esta política económica fracasada, injusta e ineficaz. E hai moitas medidas adicionais, como, por exemplo, reformar o sistema fiscal que temos na actualidade, que é un sistema fiscal moi regresivo. Neste Estado pagan impostos as persoas traballadoras, as persoas pensionistas e o funcionariado. As empresas prácticamente non pagan impostos, os grandes patrimonios non pagan impostos. A fiscalidade recae toda sobre os salarios e sobre o consumo. Hai que acabar con esta situación injusta. Temos que atacar, combater os paraísos fiscais, onde os ricos e os grandes patrimonios refuxian o seu diñeiro. Temos que redistribuir a riqueza e temos que aumentar os salarios máis baixos e reducir os altísimos salarios que existen. Esas son algunhas das medidas necesarias para garantir a medio prazo a viabilidade do sistema de pensións públicas. Esta semana soubemos que Inditex defraudou, ou máis exactamente, deixou de pagar nos últimos anos 600 millóns de euros. 218 deses millóns de euros deixounos de pagar no Estado español practicando o que se chama elusión fiscal. Mas esta práctica de Inditex non é unha práctica illada excepcional, é unha práctica común nas empresas. Empresas glamurosas, modernas, como Google, Starbucks, Apple, non pagan impostos. Temos que conseguir que esas empresas paguen impostos sobre os beneficios extraordinarios que conseguen. Hai, polo tanto, alternativa, pero en definitiva, a alternativa pasa porque a maioría social, as persoas pensionistas, as mozas e os mozos precarios, os autónomos, os falsos autónomos, se organice para imporle a esta minoría que nos goberna unha política económica alternativa que defenda os intereses da maioría social e non da minoría plutocrática. Se así o facemos, o sistema público de pensións será viable. E a ese labor de organización e de concienciación destina os seus esforzos o movemento galego en defensa das pensións públicas. E ese labor común colectivo está dando os seus primeiros froitos. Este domingo, un xornal publicaba unha entrevista co ministro de Economía de Guindos e a min chamoume moitísimo a atención o titular que despois, durante a entrevista, a idea do titular repetíase unha e outra vez. Afirmaba de Guindos: é necesario mudar a política económica polo risco político. E vou traducir esa frase de Guindos a nosa linguaxe, a linguaxe que utilizamos as persoas do común. Dicía de Guindos: hai que mudar a política económica porque a xente está comezando a fartarse. Porque na entrevista recoñecía que o nivel de desigualdade ao que chegamos, e vou utilizar o adxetivo que ele utilizaba, é lacerante. E a xente está comezando a fartarse desa política injusta que crea desigualdade. As cousas están comezando a mudar. A perda da maioría absoluta do Partido Popular fixo que en moi poucas semanas tiveron que subir un salario mínimo que tiñan conxelado desde hai anos, que tivesen que paralizar a 11. E todo isto porque perderon a maioría absoluta. É necesario continuar
coa contestación social pola vía da movilización e pola vía política, pola vía do voto, para que Guindos siga pensando que é necesario mudar a política económica. E pola miña parte, moitas grazas pola vosa atención.